outra xornada máis e xa van 3, foi un éxito total a convocatoria de folga. As rúas nos dan a razón e están mandando un mensaxe a patronal para que a mesa negociadora na que nos convocaron mañán traigan propostas contundentes que o sector poida valorar. A tensión continúa. Aunque nos chame que sea unha pequena victoria, a victoria ten que ser un convenio digno ao finalizar este enfrentamento. Non nos valen as pequenas migallas que poda fora patronal en vivo na mesa. Queremos unos salarios dignos, queremos poder manter noso nivel adquisitivo, queremos poder vivir. Ainda nos falta un cacho moi importante. Ten que asumir as demandas do sector. Se iso non é así, a folga ten que continuar. Non podemos desta ocasión asinar un convenio a 4 anos que non garantice o poder adquisitivo, que non contemple a subrogación para os compañeiros e compañeiras dos sectores esenciales de telecomunicacións, do sector eléctrico e o sector eólico. Queremos condicións dignas, non queremos estar a 45 grados de temperatura, queremos un estrés térmico controlado e unha xornada continua que nos permita non estar a temperaturas altísimas podendo a nosa saúde. Queremos tamén que a subrogación este un solo nivel. Como ben sabedes todos, que será culpable de todos os accidentes que temos. A luta continúa no sentido de que nós temos convocada 3 novas xornadas de folga. O día 19, se a patronal non move ficha e trae algo serio, non nos trae migallas, nos seguimos vendo, compañeros e compañeras. Gracias a todos.